Onda Cero. Una y 26 minutos en directo nos estudios de Onda Cero Radio. Xa está conosco o portavoz municipal do Partido Popular no Concello de Santiago, don Borja Berea. Moi bons días. Bo día. Como está vostede? Moi ben, un placer estar aquí nos estudios de Onda Cero. Bueno, a verdade é que a chuvia se ten que chover que chova, pero bueno, tamén presta, necesitamos un pouco de auga estes Xa días. facía falta que chegara a chuvia e bueno, pois empezamos xa na esa tempada de outono tan santiaguesa tamén, por certo. Sí, porque Compostela no outono luce de xeito moi especial, Despois falaremos con Santiago Losada Paletó da torre do reloxo, pero bueno, esas estampas compostelanas outoñais son maravillosas, verdade? Pois sí, así arranca este luns con esa chuvia tan desexada e bueno, pois que dure o suficiente, tampouco demasiado, Sí, o suficiente como para que esteña todo equilibrado. Bueno, señor Berea, moitos asuntos en riba da mesa. Un deles, acabamos de falar con veciños da rúa Ramón Cabanillas, en pleno en Sánchez de Santiago, comerciantes, mesmo tamén veciños, insisten en que de un tempo para aquí a situación da limpeza neste punto, alo menos neste punto, é francamente mellorable. Teño que preguntarlle de novo por a situación da limpeza na cidade. Como ve? Bueno, hai unha realidade, creo que hoxe moi difícil que ninguén discuta, non? Nunca estivo a cidade tan sucia, nunca estivo a cidade con tan falta de decoro, con tan falta de higiene como está agora, non? E bueno, pois isto empezan xa a recoñecelo, pois incluso dende o propio goberno da cidade de Bénega e Compostela Berta, porque non hai xustificación ao que ven todos os cidadáns, ao que ven todos os veciños cando saen das súas casas bueno, están na rúa, non? E, por tanto, pois hai unha pregunta que siguen sin responder, e que estámonos a facer todos. Como é posible que a cidade este máis sucia que nunca cando nunca tanto pagamos polo servizo de limpeza? E, por tanto, aquí o que todo apunta, onde hai que poñer o dedo, son pois nos que teñen a responsabilidade de gobernar, nos que están cobrando por gobernar a cidade, nos que teñen un soldo por ter a cidade limpa e non están facendo ben o seu traballo. Eu volvo a facer a pregunta e siguen sin responder. Como é posible que a cidade este máis sucia que nunca cando nunca tanto pagamos cos impostos de todos os santiagueses polo servizo de limpeza? Aquí hai algo que se nos escapa a todos e que teñen que explicar. Señor Berea, vostede esta fin de semana denunciaba a inseguridade e lamentaba que cada vez hai máis persoas na rúa sin ningunha solución. Me gustaría que escoitara aos veciños do Ensanche de Santiago, aos veciños do casco histórico de Compostela, tamén os veciños de San Lourenzo. Falamos con Xosé Manuel Durán, de Raigame, falamos con John Brockenbrau de Ríos Arela, tamén falamos con Roberto Albuña de Fonseca. Esta é a visión que as asociacións de veciños de Santiago teñen con respecto á seguridade cidadá. Hai determinados puntos, además todo crea unha especie de microfauna que todo se retroalimenta, ¿no? Salen dunhas discotecas, se van para os afters, alrededor dos afters se crean outros tipo de establecementos para recoller esa clientela que a partir das 5 da mañán xa desfasan entre o alcohol e as drogas. Creo que xa non distinguen, de feito agreden á policía, como ben podimos ver nos vídeos que gravan os veciños. Tenemos unha situación de negacionismo que el Concello simplemente se niega que existen estos problemas de seguridad ciudadana. Estamos enfocando en el 5% de negocios, 5%, que causan un 95% de los problemas. Son contadísimos ejemplares que son las manzanas podres de todo. En dous puntos moi concretos que están relacionados cos indixentes de Correos e co indixente que temos na plaza de Cervantes, que é un escándalo mayúsculo e que está causando problemas aos veciños e aos comerciantes que residen de arredor. Ben, son declaracións en Onda Cero de tres asociacións de veciños, en Sanche, Casco Histórico, San Lourenzo. Claro, os tres voceiros das asociacións o que están falando polos seus veciños. Por tanto, isto que ven a demostrar é algo que nós vimos denunciando dende fai moito tempo, non? E que hai un cansanzo na cidadanía, nos veciños, porque cada semana hai máis inseguridade, cada semana hai novos máis incidentes, cada vez
Eso está tamén na rúa, está a vista de todo o mundo. Hai na rúa máis persoas vulnerables ou non vulnerables, pero aos que non se lle dá ningunha solución, non? Nós tamén falamos cos veciños, falamos cos cidadáns e recibimos estas queixas. Precisamente a semana pasada, pois fomos a Cervantes a denunciar o que estaba pasando, pero podíamos ir tamén a Correos, ou podíamos ir ao Toural, ou podíamos estar diante dunha zona no ensanche, porque creo que hai que reaccionar. Este goberno ten que reaccionar. Cal é a resposta ante toda esta problemática? Que isto é máis grave. Negala. Din que non é certo. Eu podo entender que digan, bueno, pois o Partido Popular está exagerando, está facendo demagoxia. Pero cando salen os veciños, salen as asociacións de veciños, enfrontarse dese xeito á realidade, simplemente cunha negación, dicir, isto aquí volveuse todo o mundo tolo menos nós. Isto é todo mentira, non está pasando nada na cidade, está todo funcionando correctamente. Pecharse nese argumento, pecharse nesa mensaxe, que é o que está xerando? Mais cabreo. A xente cabrease máis. Porque ven que non se están intentando poñer solucións. Porque a xente, os cidadáns, os ointes, hoxe de Onda Cero, son comprensivos. E se ven que un goberno intenta solucionar, intenta poñer medidas, intenta activar instrumentos para que melloren determinada problemática, pois, como digo, son comprensivos e, bueno, poden salir ben, poden salir mal, poden ser máis ou menos efectivos. Pero decir que se está mentindo, decir que non é real e que é toda a cidade a que está poñendo unha mentira sobre a mesa, pois isto que está xerando é unha bola que vai crecendo e o cabreo cada día e cada semana é maior. De que xeito se podía solucionar dende o punto de vista do Concello, dende o punto de vista municipal, esta sensación que hai na cidade? Primeiro, recoñecendo que hai un problema. Se un non recoñece que hai un problema, pois poucas medidas porá sobre a mesa, non? E despois, nós estamos plantexando medidas concretas. O que non sabemos é por que non fan caso esas medidas concretas. A primeira é moi importante. Gravar cámaras, activar as videocámaras que están na cidade e que hoxe non están activadas, non sabemos por qué, non están grabando, e poñer máis. Por que non? Que problema hai en que haxa cámaras en determinados puntos que sabemos que son conflictivos e que van a supoñer, primeiro, bueno, pois que xa a xente saiba que se está vixiando. Despois non afecta a intimidade, iso é unha gran mentira. Non afecta a intimidade. Por qué? Porque o que queda grabado únicamente pode accederse a esas imaxes grabadas cando ordea un xuiz. E se un xuiz non permite acceder a esas imaxes nunca van a ser visionadas por ningún funcionario, por ningún policía local, ni por ningún policía nacional. Por lo tanto, por que non temos as cámaras activadas? Por que non hai máis cámaras activadas? Segundo, levamos 10 anos perdidos de incremento da policía local. Necesitamos 100 policías locais máis. Nos vimos dicindo dende o primeiro momento que hai que ter un plan plurianual para incrementar a plantilla de policías. Non hai policía local suficiente nesta cidade. É unha realidade. Simplemente hai que ver as ratios. Necesitamos prácticamente o doble, chegar a 200 e pico policías en Santiago. E, por tanto, se non hai presenza policial, non porque non fagan o seu traballo, que bastante fan, máis do que lle podemos exixir, senón que non son suficientes. Eso é unha decisión política. Cando dedicas os cartos a asesores e altos cargos, 1 millón de euros ao ano en asesores e altos cargos, en vez de dedicalo a incrementar a plantilla da policía local. Outra medida, a iluminación. A iluminación. En rúas escuras, pois, máis inseguridade. Sensación de inseguridade e máis é un escenario moito máis propicio para cometer delitos. Por tanto, claro que hai medidas. E, por suposto, todo en canto a cuestión das persoas vulnerables, todo o que se pode facer a través de servicios sociais, servicios sanitarios, medidas xudiciais cando estamos ante unha persoa especialmente vulnerable. Resposta do goberno de BNG e Compostela Aberta. Non pasa nada, é todo mentira, os cidadáns e os representantes veciñais non están dicindo a verdade, o Partido Popular está exagerando. Bueno, pois que sigan así, porque o cabreo da xente, o cabreo da cidadanía, o cabreo da cidade de Santiago vai aumentando día a día. E que lle parece, señor Berea, que Santiago queira aprobar a zona de baixas emisións antes de que remate este ano? Porque, bueno, pues o tema de mobilidade, pois canto menos tamén un dos asuntos que máis preocupa os composteláns.
Sí, bueno, no que respecta a poucos efectos vai ter porque vaise concentrar onde xa non hai pero o problema real é o do tráfico nesta cidade. Eso sí que é un problema de importancia real. Que se fixo nestes anos para solucionar o caos de tráfico que se vive en Santiago? Absolutamente nada. Que propoñemos nós? Que poderán facernos ou non facernos caso. Para que sexa máis amable o tráfico na cidade, ou dito de outro xeito, para retirar os vehículos do centro da cidade e para iniciar medidas de peatonalización reais, hai que facer aparcadoiros. Hai que facilitar a xente que poida deixar o seu vehículo e a partir de aí disfrutar da cidade con menos vehículos. E, por suposto, ter un transporte público que funcione. Con autobuses en condicións, con liñas en condicións, con frecuencias en condicións, cun mapa de líneas de autobuses adaptado ao século XXI, e, bueno, pois máis do mesmo. Nin hai máis aparcadoiros, nin hai novos autobuses, nin hai novas líneas, nin tan siquiera, Ramón, que mira que lamentable, unha aplicación, que hoxe hai aplicacións para todo, unha aplicación de autobuses que nos diga se vai chegar o autobús ou non vai chegar o autobús, que liña chega e onde te vai a levar. Nin eso funciona hoxe en Santiago. Pois don Borja Brea, portavoz municipal do Partido Popular. Como sempre, moitísimas gracias por estar en directo en Onda Cero como cada luns, analizando a actualidade de Compostela e as cousas que están comentando nas rúas de Santiago. Un placer e un saúdo a todos os ointes. Moi amable. 1:37.